A verdade é que vostedes son os demagogos de cuidado. Estes días, moitos dos que están aí sentados nesta bancada, cargos diversos da Xunta, alcaldes e concelleiros do Partido Popular, estiveron nas mobilizacións dos gandeiros. O problema é que este apoio é postureo, é unha farsa, señorías. Unha farsa para salvar a cara do Partido Popular de Rueda por votar a favor do acordo da Unión Europea-Mercosur aquí no Parlamento galego. Unha trola para salvar a cara do PP de Feijóo, de Ayuso, polo voto favorable no Parlamento Europeo. E tamén polo pánico electoral que lle teñen ao seu amante político, co que se deitan todos os días, ese partido verde que lle chaman Vox, por ese medo tamén. A seguinte mentira, falan de exixir que se cumpran garantías, de que os produtos do Mercosur teñan as mesmas controis, cumpran os mesmos requisitos higiénicos, medioambientais, sanitarios que os produtos galegos. Todo eso despois de votar no Parlamento galego a favor do acordo e no Parlamento Europeo a favor de que entrara en vigor. Son uns farsantes se a negociación está rematada. Se xa o dixo por activa e por pasiva o presidente do Mercosur que non aceptaban cambios no texto. O único que vale é votar en contra deste acordo desastroso para o rural galego.